intentar contarvos así en un ratiño, calculo que hora e moi pouco, algunhas cousas de Alicia que seguramente non coñecedes, ou que espero que non coñezades, porque senón vos podades aburrir mortalmente, do que é unha das miñas grandes paixóns, unha de moitas, porque efectivamente son así como moi pasional, que é Alicia no País das Maravillas. De feito, o meu nick en todas as redes sociais é Menina de Cheshire, que xa, bueno, e porque basicamente un icono para mí, non hai moita xente que me chama menina e eu respondo directamente, o sea, así, a ese nivel chegamos. Vou vos a falar un pouco de tres eixos fundamentais, que son Charles Ludwig Dodgson, o sea, Charles, Lewis Carroll e Alicia na vida real, quenes eran os personaxes, as personaxes que estaban aí detrás, un pouco do que é o País das Maravillas, a parte que hai de todo o que hai detrás, o que hai de real no País das Maravillas, e logo todo o que xerou Alicia no País das Maravillas, pois tanto en libros como en audiolibros, películas, etc. E moitas cousas máis. Esos son Charles Ludwig Dodgson, Lewis Carroll e Alice Liddell na vida real. Esa fotografía, que non ten título real, é coñecida fundamentalmente como o bico. Aí Alice tiña 9 anos, 10 anos, e para o estándar actual pois entra dentro do que poderíamos chamar pedofilia directamente. De feito, é un dos grandes mitos ao redor da vida de Lewis Carroll era a súa suposta pedofilia. Este señor, ele, Carroll, Charles Ludwig Dodgson, puxose o sobrenome de Lewis Carroll, o pen name, o nome de escritor, collendo o seu primeiro nome, Charles, traducindo o latín, Carolus, Ludwig, Ludovico, e logo dándolle a volta e volvendo a traducir ao inglés. E así quedou Lewis Carroll, ese é o seu nome. En realidade, puxose o mesmo nome, pero con un xogo de traducións. Era moi apasionado das linguas. Naceu en Cheshire, por iso coñece moi ben o gato de Cheshire, en 1832, e morreu dunha neumonía en Surrey en 1898, tiña moito problema de pulmón, porque sufriu tosferina de pequeno, de sendo pequeniño sufriu unha tosferina tremenda, e quedoulle o pulmón mal, e entón unha mala neumonía levouno nese ano. Era profesor de matemáticas, era experto en lóxica, a súa especialidade era lóxica, tamén era diácono, porque estudiou en Oxford, en Christchurch, era obrigatorio ser ordenado diácono e despois sacerdote, anglicano, e era fotógrafo e escritor. Era obrigatorio tamén ser nomeado sacerdote, pero logrou escapar esa orde que había. Pediullo personalmente ao pai de Alicia, de Alice Liddell, que era o decano, e non se sabe moi ben, o decano dixo que iba a estudiar as normas, o que seguramente non fixo, porque se o fixera sería sacerdote, as normas eran claras. E a cousa quedou así, foi pasando, e xa sabedes, estas cousas que se fan e que non se deben facer, bueno, pois pasou un ano e non pasou nada, pasaron 2, non pasou nada, e xa aí quedou a historia. Xogaba, a pesar de ter así unha complexión moi débil, xogaba o rugby. Foi xogador de rugby dende os 12 anos ata os 15, aproximadamente. Estuvo nunha escola de rugby en Richmond, descríbeo nos seus diarios como posiblemente a peor experiencia da súa vida. Detestaba profundamente e dixo que non volvería xamais. Aínda así era un rapaz moi prometedor e, de feito, na escola querían que quedara. Que máis vos podo contar? Bueno, é unha persoa do máis extraordinaria. Como profesor de matemáticas, ele era experto en álxebra e en xeometría. A xeometría que a él lle gustaba, que a él lle apaixoaba, era a xeometría euclidiana, é dicir, a que se basa nos traballos de Euclides. Ademais, era experto en lóxica, escribiu moitas cousas relacionadas coa lóxica e hai moitos xogos de lóxica nos seus libros, sobre todo nos libros infantís. E foi un dos primeiros e máis destacados fotógrafos da era victoriana. Chegou a facer un total de 3.000 fotografías, que para a época son moitas, pero moitas fotografías, ata nos chegaron unhas 1.000 desas 3.000.
e non están, cando deixou de facer fotografía, deixou en 1880 máis ou menos, deixou de facer fotografía porque dixo que lle era moi incómodo manter o seu estudio fotográfico, decidiu catalogar as que tiña. Non, el facía fotografías e non as catalogaba, decidiu facer ese traballo a posteriori e empezou do momento presente cara atrás, é dicir, catalogando as máis recentes e logo indo para atrás tratando de recordar todo o que tiña. Por algunha razón se perdeu ese traballo de catalogación, entón é imposible saber exactamente que fotografías fixo, que contiñan e en que momento foron feitas. Entre outras cousas moi curiosas, vos podo decir que Richard Wallace, un escritor victoriano, en 1896, 2 anos antes da súa morte, acusouno de ser Jaco Destripador, entre outras cousas curiosas que lle ocurriron a este pobre home. Tamén a él lle debemos, se vichedes a exposición o sabedes, o nome dunha síndrome, a síndrome de Alicia no País das Maravillas, é unha síndrome neurolóxica que afecta a percepción do contorno. Non afecta a percepción do tamaño de un mesmo, pero sí a percepción das cousas que hai ao redor. Coñecido con 2 nomes, fundamentalmente macropsia e micropsia. É dicir, cando un ten unha dor de cabeza, pero migraña potente ou febres moi altas, pode chegar a percibir que, por exemplo, esa silla é enorme de grande ou é moi pequeniña e, polo tanto, a sensación que ten o corpo é que eu estou crecendo ou que eu estou encollendo, porque os obxectos non suelen variar así de tamaño de maneira natural. Eso é o que basicamente lle ocurre a Alicia ao longo de todo o libro, que parece que crece e que encolle continuamente segundo come ou bebe cousas. Realmente non estaba descrita esta síndrome antes e cando se describiron estes episodios, se bautizou con ese nome, síndrome de Alicia no País das Maravillas. Se sabe que era unha persoa con fortes migrañas, está descrito nos seus diarios e no seu momento, na época victoriana, o diagnosticaron de epilepsia. Isto era tremendo porque a epilepsia tiña un tremendo estigma na época victoriana. Todavía, se sabía que tiña unha orixe neurolóxica, pero se creía, todavía pola xente en xeral, non polos médicos en particular, que era unha especie de posesión demoníaca, que eran seres degenerados, que estaban tolos, que había enfermedade mental detrás, se asociaba automáticamente epilepsia con enfermidade mental. É dicir, era un diagnóstico que el tratou de esconder moito ao longo da súa vida, pero que está moi presente nos libros. Escribiu varias obras de ficción e moitas obras matemáticas, vale? Escribiu, a que máis coñecemos é As aventuras de Alicia no País das Maravillas, que el titulou originariamente As aventuras de Alicia baixo terra, pero logo decidiu cambiar o título porque lle parecía que podía quedar como un tratado así de física ou de geología e que eso non era o que el quería. Cambiouno por ese título que coñecemos hoxe. Alicia a través do espello que atopou alí, Silvia e Bruno e A caza do Snar. A caza do Snar que ten o subtítulo Unha agonía en 8 actos, vamos a chamarlle, in 8 feet, literalmente en inglés. E é un poema sin sentido, ao estilo de os que lechedes Alicia a través do espello, recordaredes que hai un poema que é de Jabberwocky, Be Aware of the Jabberwocky. É un poema sin sentido que ademais está escrito de maneira que se lee con un espello para ler o dereito. Bueno, pois A caza do Snar, que todo o poema así. Pero tamén escribiu un montón de obras matemáticas, máis obras de ficción e máis obras matemáticas, entre elas Euclides e os seus modernos rivais. Xa vos dixen que adoraba Euclides, era un fan absoluto de Euclides, e entón dedicou unha obra matemática, unha obra de ficción matemática, pola cal a fantasma de Euclides, se recordades isto, sonaravos un pouco a Divina Comedia e este rollo, volvía á Terra para contar por que os modernos manuais de matemáticas non podían competir coa súa obra primixenia escrita hai 2000 anos. Así de fan de Euclides era el. Escribiu Curiosa Matemática 1 e 2, o cifrado alfabético. O cifrado alfabético é un texto pequeniño, publicado probablemente en 1868 nunha revista infantil, no que fala, hai algún fan da criptografía, dos cifrados e demais na sala, para non meter a pata, non? Vale. Pois fala do cifrado de Begénere. O cifrado de Begénere é un cifrado de sustitución alfabética simple. Todos xogamos a facer este tipo de cifrados, polos cales
Imaginemos que todas as As pasan a ser Bs, todas as Bs pasan a ser Cs, todas as Cs pasan a ser Ds. Bueno, pois este é un cifrado de sustitución alfabética múltiple que se basa en coñecer unha palabra clave. Se, por exemplo, a miña palabra clave é Alicia, teño que mirar en unha tabla de doble entrada na que teño o alfabeto posto nos dous eixes, que letras corresponden a cada unha e ir sustituindo un pouco que se facía coa máquina Enigma. Recordades, todos vichedes algunha película na que sale a máquina Enigma, que había unha serie de códigos que había que colocar unhas rodiñas e entonces se facía a sustitución. El describió en 1868 como basicamente irrompible ese código. En realidade é facilmente rompible xa na época victoriana e hoxe en día cos ordenadores moito máis. Pero lle gustaban moito este tipo de xogos de palabras. De feito, algún fan do Scrabble na sala? Xogachedes o Scrabble todos algunha vez? Bueno, pois, si podemos xogar o Scrabble, o debemos a Lewis Carroll, porque a versión primixenia do Scrabble, a primeira versión, foi súa. Tamén perfeccionou hasta extremos increíbles o que é o xogo dos doublets. Ese xogo, polo que eu digo unha palabra e teño que chegar a outra, cambiando de vez en vez unha letra. Por exemplo, chegar de dog a cat, cambiando cada vez unha letra. Ese xogo tonto infantil, pois yo debemos, tonto que non é tan tonto, quero dicir que todo o mundo xogou, yo debemos a él. Tamén inventou un aparatiño que se chama nictógrafo ou nictograph, que é unha caixiña, claro, para min, eu vos diría, é un pouquiño como as pautas que utilizan as persoas cegas para escribir en braille, pero se non bichedes nunca unha persoa cega manuscribindo en braille, pois non vos vai a decir nada. É unha caixa, vale, con 16 socos, como unha gradilla, e entón servía para que ti na noite, cando tiñas unha idea fabulosa para escribir, claro, xe facemos así, clic, e xa está, ou collemos o móvil e gravamos unha nota de voz. Na época victoriana isto era un pouquiño máis complicado, había que ir a pola luz, encender o candil, tacata. Entón, para non perder o tempo, porque se te escapa a idea, collías eso, e ao tacto ibas marcando nas casillas con un alfabeto que el se inventou e ibas tomando as notas un pouco a nivel como podería ser a escritura pues, das secretarias, non? Bueno, sabedes de taquigrafía. A taquigrafía, pois tomabas as notas en mitad da noite sin necesidade de ver e a mañán seguinte, se eras capaz de descifrar o que escribiras, pois xa podías recordar esa idea maravillosa para o libro. É dicir, era unha persona con moitísimas inquedanzas. Non sei se me queda algunha cousa así que se me poda quedar atrás, pero en principio, sí. Conta a historia, e non está 100% demostrado, pero parece que foi así, que a reina Victoria encantoulle Alicia no País das Maravillas. Encantoulle. Alicia no País das Maravillas publicouse en 1865. Entón, a reina Victoria dixo: quiero que se me envíe inmediatamente el siguiente libro que publique este autor. E entón quedou moi sorprendida cando recibiu con un afectuoso saúdo de Charles Ludwig Dodson, Tratado Elemental sobre Determinantes, su aplicación en ecuaciones lineales simultáneas y en ecuaciones algebraicas, que se publicou en 1867. Bueno, un dos temas máis sonados de Carroll é o tema da súa suposta pedofilia, o que entra dentro do que moitos autores chaman o mito de Carroll. Carroll se falaba, vemos as súas fotografías e decimos, home, pois, moi normal, tanto neno, sobre todo tanta nena desnuda, pois non será. Eu vos vou a propoñer un xogo, para non estar eu así falando todo o rato, vos vou a enseñar 6 fotografías, e quero que me digades cales, si son todas, e se non, algunha e se non ningunha, son de Carroll, son todas da mesma época. Votos para a foto número 1? A foto número 1 é de Carroll, unha persoa, 2. Votos para a número 2? 4. Para a número 3? Unha, 2, non? Sí, 2. Para a número 4? 2. Para a número 5? Non sei se vedes ben. E para a número 6? 5, 6, 7.
solo as 6 de Carroll, acertachedes por maioría. O resto son de Julia Margaret Cameron e de Oscar Gustav Rechlander, que foron dous grandes fotógrafos da época victoriana. En realidade, o que pasaba na época victoriana é que era fashion fotografiar a nenas, sobre todo a nenas, desnudas ou con pouca roupa. Carroll, cando fotografiaba nenas, as fotografiaba coa autorización das súas familias e moitas veces, a maioría das veces, a súa familia estaba presente. Se consideraba de moda, de bo gusto. Sobre todo, ata chegar aos 10 anos. A partir dos 10 anos, como que se pasaba el arroz, el tema, non? E xa non era tan fashion. Se consideraba que os nenos, e sobre todo as nenas, eran unha especie de ninfas puras, ausentes de toda maldad, de todo aspecto sexual, non? Entonces, o bonito era fotografiálas así. De feito, Carroll, cando lle pedía ás familias autorización para facer as fotografías, nunca decía a palabra desnudo, que é moi feo e moi pouco victoriano e moi pouco británico, decía vestidas con su vestido hecho de nada. Con moita sutileza británica, non? Moita flema británica. A realidade é que moitísimas desas fotos, deste estilo de fotos, se deben a outros autores, e que o que si é posible, o que si parece que sucedeu, é que das 3.000 fotos que fixo, só conservamos 1.000. E o que posiblemente ocurriu é que moitas das fotos que se perderon eran as fotos, pois así, de Lady Chatterley sentada alegremente, e as que se gardaron foron as outras. Vale, as de nenos e nenas, pois con un certo desnudez ou vamos a chamarlle así aspecto sexual. En realidade, o que veu a ocurrir e o que alimentou moito o mito de Carroll foi Freud, Sigmund Freud, o que nunca lle deberemos suficientes situaciones divertidas en el mundo de la psicología. O que pasou é que el chegou e falou do psicoanálise. E claro, iso era jugoso. É dicir, a psicoanálise era moi xugosa. E entonces todo se empezou a ver dende esa perspectiva. Esta fotografía deixou de ser de moda en 1880-1890. Nos anos 20, cando se revisita esta fotografía, se ve xa dende outra óptica, dende unha óptica que non é a victoriana. É dicir, miramos cos ollos do século XX fotografías do século XIX, o que nunca deberíamos facer, e entón proxectamos cousas do século XX, da época na que estábamos, nesas fotografías. Na realidade, tamén se creou bastante mito ao redor destas fotografías, baseados absolutamente en ningunha evidencia, a mí se me ha ocurrido e vou e lo escribo, que tamén se dá moito, a idea de que Carroll non tiña relación, o sea, non tiña interés en mulleres adultas. Isto parece ser que non só non é certo, sino que tiña moito interés en mulleres adultas, por iso non foi ordenado sacerdote. Houbo bastantes faladoiros por aí detrás ao respecto de certas personas importantes. Incluso se chegou a decir en tempos recentes que o feito de fotografiar os fillos e fillas de certas persoas non era máis que un modo de achegarse a esas mamás, por decirlo suavemente. Bueno, tamén alimentou ese mito que desapareceron páxinas dos seus diarios, moitas páxinas dos seus diarios. Se cree que foi a súa propia familia a que as arrancou e a que as fixo desaparecer cando el morreu, primeiro para preservar a memoria de Dodgson e despois para preservar as familias coñecidas e amigas do entorno, non? Esa foi un pouco a realidade que alimentou ese mito. En esta colección de fotografías, de feito, non vedes ningunha dese estilo, porque deliberadamente para fomentar o engano non collín ningunha desas, pero tamén era moi común fotografiar a nenos absolutamente desnudos con dos alitas, en plan angedote, un gusto horrendo actual, pero que na época era o máis. Tamén se di moitas veces
que Dodgson estaba enamorado de Alice Liddell e que foi a súa musa, bueno, foi a musa de Alicia no País das Maravillas, pero non foi a nena que máis fotografiou, a nena que máis fotografiou foi Alexandra Kitchning, She, chamáballe el X-I-E, She, e fotografiou-na máis de 50 veces, entre os 4 e os 16 anos, aos 16 con roupa, E non era unha nena, cando era pequeniña, susceptible así de moitas alegrías porque era filla dun deán, do deán da Catedral de Winchester. Quero decir que se fora tan feísimo non creo que o señor autorizara alegremente e con tanta facilidade. Esta de aquí é Alice Liddell. Concretamente Alice Liddell, fotografiada por Julia Margaret Cameron, porque unha cámara de fotos en Inglaterra en torno aos anos 1860-70 non era unha cousa como moi común, non a tiña moitísima xente. Alice Liddell, que despois pasou a ser Alice Hargreaves, que por o seu nome de casada, era unha das fillas do decano de Christchurch, vale? Concretamente, coa súa irmán Lorina e coa súa irmán pequena Edith, foron as 3 nenas que iban nese paseo en bote. Isto sí que o coñecedes todos. Alicia no País das Maravillas naceu como un conto, un día que paseaban remando no Isis, que é como se coñece o río en Oxford, no Isis, iban remando tranquilamente, Charles Dodgson, un amigo, Lorina, Alice e Edith. Cando meta a pata con Oxford, me avisades, vale? É que temos algunha xente que viviu en Oxford extensivamente e eu pasei unha vez por ali, entón se meta a pata me avisades. Esas 3 irmáns eran as 3 irmáns que habitualmente aparecen nas fotos de Carroll, nas fotos que lle fai a Alicia, vale? Aparecen esas 3 irmáns, era coas que el tiña pois máis trato. Lorina era maior, leváballe 3 anos e medio, casi 4 a Alice, Alice era do medio e Edith era pequeniña. Cando Alice tiña 10 anos, Edith tiña 4 e medio, unha cousa así. De feito, aparecen no libro. A ver, se vos podo ler un fragmento que anda por aquí, máis adiante aquí. Si recordades, no capítulo de Unha merenda de tolos, cando aparece o sombrereiro tolo, a lebre de marzo e tal, pois empezan a contar unha historia, vale? Empeza o Lirón a contar unha historia e di, bueno, está en castelán porque é a versión así que a primeira que leín e vou usar esta. Eran unha vez 3 hermanitas, empezó apresuradamente el Lirón, se llamaban Elsie, Lacey y Tilly y vivían en el fondo de un pozo. Elsie era Lorina, Lorin Caterina. Lacey, reorganizada as letras, era Alice. E Tilly era Edith. Tilly porque era Edith Matilda. E Matilda, abreviado cariñosamente, Tilly. As 3 irmáns aparecen no libro. Non é a única vez, nin son os únicos personaxes reales que aparecen no libro, pero aí están. Unha pregunta que respostei máis dunha vez e que seguro que vola preguntaxedes algunha vez e se non vola digo eu, é que por que Alice é rubia, e loira, si Alice Liddell era morena. A que vedes arriba, é dicir, Alice foi a inspiradora do conto, pero a Alice do conto non é Alice Liddell. Alice Liddell é a que vedes abaixo, dibuixada polo propio Carroll, que non dibuixaba nada mal, e a que vedes arriba é a Alicia do País das Maravillas dibuixada polo propio Carroll. Carroll escribiu o libro, veremos despois, un ano e pico despois de producirse, de contar este conto, e tardou un ano máis en ilustralo, e en principio el contaba con sacar a edición coas súas propias ilustracións, que non son moi malas. Cando tardou casi o doble en ilustrar o libro que en escribilo, dixo, isto non é unha boa idea, vamos a buscar a un pro. E o pro daquela época, o que máis fama tiña, era Sir John Tenniel, ao que lle encargou os dibuxos.
pero despois saiu publicada unha versión en facsímil, que despois foi reproducida moitísimas veces, na que podemos ver as ilustracións orixinais de Carroll. Carroll non dibuixaba nada mal, e así dibuixou Alice. Se vos dades conta, cando dibuxa Alice Liddell, la dibuxa claramente morena, pero cando dibuxa a Alicia do País das Maravillas se loira. El, cando contactou con Tenniel en 1864 e lle dixo, bueno, que fixera as ilustracións, Tenniel aceptou, e Carroll, que era un obseso do control, obseso absoluto, é dicir, calquera de vos que pense que é puntilloso tería que ter dado con el na época, permitiuse suxerirlle modelos, non? E suxeriulle estas dúas nenas, as que el tamén fotografiaba con certa asiduidade, Mary Hilton Babcock e Beatrice Henley. Tenniel dixo que el, por supuesto, era un grandísimo dibujante e el non aceptaba consejos e modelos de escritores. Parece, se vistedes as ilustracións de Tenniel, que, home, algo de caso fíxolle, non? Pero Carroll non quedou nada contento co resultado e, de feito, lle escribe a súa irmá unha carta cando veo as ilustracións que di que Sir John Tenniel non tivo en conta as miñas suxestións e quedoulle unha Alicia desproporcionada e moi cabezona, o cal é bastante certo. Outra das preguntas típicas é: sempre foi Alice vestida de azul? Pois non. Alice originariamente iba vestida de amarelo e levaba un laciño azul. A primeira vez que Alice ten color é en 1890, cando se publica The Nursery Alice, ou un Alice para os pequeniños, que podedes ver na exposición, porque teño a grandísima sorte de ter unha primeirísima edición dese libro, 1890. O que se fixo foi o propio Carroll, vendo o éxito que tiña o libro e dicindo, bueno, este libro se leu por nenos de 5 a 8 anos, de 8 a 16, por nenos de 16 a 25, de 25 a 35 e de 35 a 99. E agora quero que se lea a nenos de 0 a 5 anos. Eles non poden ler, pero as súas familias podenlles contar a historia. Entón, xa vos dixen que era un obseso do control, normalmente isto o fai outro escritor que fai unha adaptación así reducida. El fixo a súa propia edición, a súa propia versión de Alicia para os pequeniños e se colleron 20 plates, 20 ilustracións de Tenniel, 20 seleccionadas e se colorearon para facer unha edición que en 1890 vos podedes imaginar que foi a bomba. Cando se colorearon por Tenniel, Tenniel coloreou así como vedes a Alicia en 1890. Pero 3 anos máis tarde, na edición que fai, que non me quero equivocar cando vos dea o dato, Thomas Cromwell en América, vale, a edición de Thomas Cromwell, colorean así a Alicia, a colorean en azul, e hasta hoy. A partir de aí, todas as Alicias que siguen o modelo Tenniel, non todas as Alicias, é dicir, se vedes unha Alicia ilustrada, por exemplo, por Helen Oxenbury, a Alicia de Helen Oxenbury é unha nena que leva unha especie de camisola blanca, cortiña, e o pelo curto por aquí, é totalmente diferente. Pero calquera Alicia que siga o modelo tradicional de Tenniel, de ilustracións de Tenniel, está coloreada de azul. Unha cousa curiosa sobre as ilustracións de Tenniel, se lle dou para atrás, seguro que o vemos. Vedes esa imaxe de aí, verdad? Esa Alicia coa cabeza moi estirada. Escribía un psicoanalista na época, decía, bueno, e que decir desa imaxe de Alicia co seu colo absolutamente enlongado e esa cabeza puntiaguda? Hace falta decir algo? Hasta ese extremo chegamos. Alicia, o conto de Alicia no País das Maravillas, ten un montón de cousas reais. Insisto, se meto a pata, alguén me corrixe, os que viviron aí o poden decir mellor que a min. Pero é certo que hoxe Christchurch, onde traballaba Carroll como profesor de matemáticas, é coñecido fundamentalmente por ser digamos, o comedor de Hogwarts, vale? De Harry Potter. Entón chegan centenares de persoas todos os días buscando pues, as pegadas de Harry Potter. Pero en realidade, ese comedor, ese Great Hall,
é a casa de Alicia no País das Maravillas. Esas vidreiras que vedes aí teñen personaxes alusivas, podedes ver, se vos fixades, abaixo nas esquinas, o coello, podedes ver a raíña, podedes ver a cara de Alice Liddell arriba, e a primeira vidrieira á esquerda, vedes que ten un medallón, esa é a cara de Alice Liddell, e abaixo está Alicia no País das Maravillas, co seu vestido azul. Hai moitas cousas en Christchurch que incluyen, que foron incluídas despois na historia de Alicia no País das Maravillas. Fixadevos no guardabrasas da chimenea, mirade ese colo, mirade esa cabeza arriba, e ora recordade a imaxe que vos acabo de enseñar, é basicamente a mesma. Mirade esas tartarugas que están colgadas, esas cunchas de tartaruga que están colgadas na cociña. Vedes que hai dúas cunchas de tartaruga. Na época na que Carroll traballaba ali, a sopa de tortuga era ben considerada e estaba dentro do menú. É dicir, era algo común que houbera cunchas de tortuga porque se facía sopa de tortuga. Despois vos contarei por que a sopa de tortuga é de falsa tartaruga, vale? Esa portiña que vedes aí, iso é o xardín, vale? Un dos xardíns. As pequenas Liddell estaban autorizadas a xogar no xardín da familia, pero non no xardín xeral, que era e que foi Wonderland, vale? Cos seus rosales, coas súas pequenas portiñas polas que non podía pasar, as que podía mirar de lonxe. Dicir, hai moitos elementos que son reais ao redor da historia de Alicia. Utilizou moito do que sabía, moito do que xa tiña por aí. E con isto pasamos ao que é o viaxe ao País das Maravillas. Moitas das personaxes de Alicia no País das Maravillas son personaxes reais. Ese, por exemplo, é Lewis Carroll, aínda que non o creades. El se refería a si mesmo como a o Dodo, porque tiña a peculiaridade de ser tartamudo. Entonces, cando pronunciaba o seu apellido, el decía Dodo Dodson. E entonces referíase a si mesmo cariñosamente como o Dodo. Tiñalle moito cariño o Dodo. Hai os osos dun Dodo no Museo da Universidade, a donde el levou as tres pequenas, a Lorin, a Alice e a Edith, a unha visita para ensinarlles especificamente. Ademais, les dixo, imos a ver un animal, imos a ver algo que non existe, imos ao museo a ver algo que non existe, e explicarlles que o Dodo se extinguira e que non existía máis. Pero tiñalle moito cariño a ese paxaro, por eso, porque el se refería a si mesmo como o Dodo. Hai moitos outros personaxes dentro do conto que proveñen digamos, da vida real. O conto quen era o coello blanco, podo decir que realmente a historia me contou Lucía, que está aquí, a quen a súa vez ya contaron en Oxford. É dicir, o coello blanco era, se non me equivoco, corríxeme se me equivoco, era un profesor que sempre chegaba tarde, e entón entraba correndo con reloxo na man, chego tarde, chego tarde, chego tarde, chego tarde. Imaginadevos a un profesor que entra ahora en Fonseca, o que sería a universidade naquele momento, co reloxo na man. Todos vimos algún profesor así na facultade. Que non llego, que non llego, que non llego, e desaparecía por unha escaleira de caracol que baixaba, vale? Que é a madrigueira do coello. A tartaruga que vedes aí, ainda que non o parece, bueno, Carroll non era moi malo dibuixando personas, pero dibuixando animales era bastante malo. E a que vedes arriba é Alice coa falsa tartaruga e o grifo. Hai que botarlle un pouquiño de imaginación. A falsa tartaruga, vedes que el xa propoñía que tivera unha especie de morro de vaca, de tenreira. E nos debuxos de Tenniel ten pezuñas, rabo e morro de tenreira. Porque o que era fino e o que era cool na época era facer sopa de tartaruga, porque as tartarugas fundamentalmente non nadan alegremente no río, hai que traelas de lonxe e é caro. Entón, a xente que non tiña posibles para facer sopa de tartaruga, facía sopa cos osos da tenreira, e era o que se coñecía como sopa de falsa tortuga. Por eso, un pouco para ridiculizar esa costumbre, a falsa tartaruga da historia, cando vedes os debuxos de Tenniel, que utilizou moito dos debuxos de Dodson, ten morro e pezuñas e rabo de tenreira, vale?
O gato de Cheshire, xa vos dixen que nacera, que Carroll, que Dodgson nacera no condado de Cheshire, e se falaba, había unha frase feita que era sorrir como un gato de Cheshire. Non se ten moi claro por que se di iso de sorrir como un gato de Cheshire. Se sospeita que en Cheshire había, na época na que esa frase se popularizou, moitísimas granxas de leite, moitas leiterías que producían leite, yogures e demais. Entón, supoñíase que os gatos estaban sempre contentos de estar tan perfectamente surtidos na zona, e esa era unha frase común en toda Inglaterra, sorrir como un gato de Cheshire. Entón, el coñecía ben pois toda esa, digamos, a historia que había detrás. Aí non está, pero todos recordaredes a Raíña de Corazóns, a Raíña Vermella. A Raíña Vermella sospeita, se dice, que era Miss Prickett. Miss Prickett era a nani das nenas Liddell, de Alice e de todos os demais, de todas as demais nenas. Entón, cando Dodgson ia a buscar as nenas, normalmente para leválas por aí a ver algo interesante e entretenido, as nenas pois alterábanse todas e se poñían moi contentas, e Miss Prickett, que debía ser lo máis parecido a la señorita Rottenmeier que os podáis echar a la cara, pois poñía así cara así moi victoriana, moi circunspecta e protestaba. Entón, pois en pequena e ruin venganza, foi inmortalizada como a Raíña de Corazóns e que le corten la cabeza. Por que é importante o mundo de Alicia ou por que é importante Alicia? Alicia é a primeira heroína dun libro infantil. Normalmente, as nenas nos libros infantís son hermosas princesas Disney que esperan a ser rescatadas por su príncipe encantador. Na época, pois foi bastante revolución, gustou moito, pero causou bastante revolución que unha nena se levantara, abandonara a súa irmán, se metera por un burato que non coñecía de nada e fixera un montón de cousas absolutamente fora de lugar para unha señorita victoriana. Vale? Pensade que é unha época na que se levan 40.000 pololos en encajes, en aguas, absolutamente prohibido camiñar descalzos. É dicir, todos coñecedes unha foto de Alice Liddell, seguro, que é a Alice como mendiga, que ten caído así como roto vestido e está así en unha pose así moi chulesca de mendiga. Esa foto foi feita porque estaban facendo unha sesión de fotos e Charles quería que Alice se sentara na herba, pero estaba terminantemente prohibido sentarse con os vestidos finos na herba, porque lavar 700 capas de lino e secar sin secadora non era como moi fácil, entón non estaba permitido facer eso. Entón encendeuse unha bombilliña e dixo, bueno, pues te vistes de mendiga con lo primero que pilles e así ya te sientas donde haga falta. Evidentemente isto alteraba bastante o que era a benpensante forma de ser das familias da época, non? Por eso de aí todo o que vos contei antes. Alicia é ese tipo de nena, esa nena que se lanza a aventura, se lanza sola. É unha nena bastante impertinente, se recordades o libro, en un par de ocasións hai unha serie de personaxes que lle chaman a atención por ser borde descarada e impertinente. A ver se atopo aquí algunha que tiña marcada co sombrereiro, non? Cando chega e lle din na festa: ¿no quieres tomar un poco de vino?, propuso la Libre de Marzo con tono incitador. Alicia echó una ojeada por toda la mesa, pero no vio más que té. No veo vino, observó. No lo hay, dijo la Libre de Marzo. Pues es una falta de educación ofrecérmelo, replicó Alicia furiosa. Estamos falando dunha nena de apenas 10 anos que replica dunha señorita victoriana. Isto hoxe en día nos pode parecer así moco de pavo, pero na época era tela. É dicir, Alicia se lanza a interactuar con personaxes maiores que ela, con personaxes que teñen moito máis poder, desafía o rei e a raíña, recordade que se monta así un pequeno rifirrafe ao final do libro, porque hai un certo desafío. Alicia ten tamén algo que era inconcebible na época, que é bromas sobre a morte. É dicir, ningún libro infantil facía bromas sobre a morte, pero se recordades, Alicia cae polo burato. A ver si chego, que a teño marcada por aquí. Alicia empeza a caer e dice: vaya, pensó Alicia,
Después de una caída de este tipo, bajar rodando por las escaleras de casa me parecerá cosa de nada. Pensarán que soy muy valiente. Palabra, aunque me cayera desde el tejado, no se lo diría a nadie, lo que probablemente caía muy dentro de lo posible. O de lo que probablemente caía moi dentro de lo posible é unha acotación de Carroll. É dicir, probablemente se eu me caio do tellado con 10 anos dunha casa victoriana de 4 pisos, pues seguramente non se lo voy a contar a nadie, que non voy a poder. Pois ese é o tipo de... E logo continúa, porque la di un pouquiño máis adiante, recordades que se atopa un frasquiño que pon bébeme. E entón di encantadora, no, primero voy a mirar, a ver si no viene la palabra veneno. Y continúa aclarando Carroll. Pues había leído varias historias encantadoras, encantadoras es la palabra clave aquí, que trataban de niños quemados o devorados por fieras, víctimas de otras diversas desventuras, y esto únicamente por no hacer casos de instrucciones que sus amigos le habían dado. Por ejemplo, que si un hierro al rojo quema si lo tienes cogido mucho tiempo, mucho, ¿vale? Largo rato. O que si te cortas un dedo muy hondo con un cuchillo, tu dedo, por regla general, sangra. Y Alicia nunca se había olvidado de que si bebes demasiado de una botella que lleva la etiqueta veneno, seguramente, tarde o temprano, perjudicará tu salud. Vale, este tipo de comentarios que hoxe por hoxe nos poden parecer pois moi naivs, pensade na época, bueno, pois de las moralinas varias, o que podía ser. Alicia, ademais, é o primeiro libro que non é moralizante, o primeiro libro para nenos, de verdad para nenos, que non ten unha intención moralizante. Mais ben todo o contrario, é dicir, uno acaba de leer Alicia e di, pues si desobedeces, te saltas todas as reglas, haces justo todo o que non debes, te lo pasas genial. Esa é a idea que queda detrás do libro. Pero, como fai a través dun estilo totalmente chirriante, vale, totalmente... Por hoxe estamos moi acostumbrados, é dicir, todos vimos algún sketch dos Monty Python, supoño, algunha vez. Entón, para nós non é chocante, pero na época sí que o era. Entón, el levou ese histrionismo tan ao extremo que todas estas cousas que realmente eran como ovos de Pascua que ele iba escondendo dentro do libro sobre o que el pensaba que tiña que ser a nenez, de divertido, todo que non fora a súa nenez, el lle gustaba moito estar con nenos, e logo perdía, entre comillas, certo interés en ensinarlles cando eran adultos, porque perdían esa frescura que teñen os nenos, pois todo eso que el pensaba que tiña que estar, está aí metido, pero está metido, recordades a Mary Poppins, verdad? Con un pouco de azúcar, pois el con un pouco de sinsentido para que parecera que eran tolemias así, que non o tomaran moi en serio, pero no fondo está todo eso aí detrás. Unha cousa que tira para atrás a moita xente cando lee Alicia, sobre todo cando leen os nenos, ten un montón de contos e de cancións. Por exemplo, supoño que recordades que o sombrereiro lle di a Alicia que hai que cantar unha canción ou cantan unha canción que é Tilila, tilila, murcielaguito. Claro, lida en castelán Tilila, tilila, murcielaguito, ya me diréis. Si o vedes o texto en inglés, en realidade di Twinkle, twinkle, little bat, que é unha versión distorsionada de Twinkle, twinkle, little star. Todas as historias que hai, as cancións, os poemas que hai no libro, para nós non teñen sentido, pero na época eran coñecidas por todos os nenos en edade escolar. É como se hoxe en día escribíramos un libro e unha personaxe cantara algo así. La poesía no es lo mío. Pero con 10 alumnos por barba, tiza en man a toda mecha, encho encerado de letra o maestro, o titor. Todos sabedes de que canción estou falando, verdad? Profe de mate o que chaman polos seus exames o temido, en todo cole coñecido, desde sexto hasta infantil. Evidentemente vos saberíades, verdad, alumnos que habéis recitado, volverán las oscuras golondrinas de tu balcón sus nidos a colgar? Ben, pois todos saberíades ata o fin dos vosos días de que canción estou falando. Pois eso é o que pasa en Alicia. O que pasa é que novamente lemos Alicia dende o século XX ou XXI agora, cando é un libro totalmente actual no seu momento, está encarado a xente do seu momento. De feito, cando se traduce Alicia no País das Maravillas, bueno,
Traducir o libro é moi difícil, despois falaremos das traducións, é moi difícil porque hai cousas que son intraducibles, directamente intraducibles. Pero logo o traballo de traductor ten unha dificultade engadida que faz? Traduces tilila, tilila, murcielaguito todavía, aínda que vos coñecedelo como Twinkle, Twinkle, Little Star, supoño que non o coñecedes en castelán. Pero claro, ved como la industriosa abeja, que ridiculiza como ved como el industrioso cocodrilo, e unha canción do máis simpática, a nos, fora de que o ves un pouco fora de lugar, el industrioso cocodrilo, non nos ten gracia. Teríamos que coller unha retaíla ou unha canción propia da nosa época e cambiala no mesmo estilo para poder entender realmente o que hai detrás. Por iso nos costa moito entender Sois viejo, padre Guillermo, vale? Que é unha canción super longa que, cando eu leín, debo recoñecer que eu hai dúas partes de libros que pasei así, dúas. No Señor dos Anillos, Tom Bombadil, Tom Bombadillo, e cando se acaba Tom Bombadil, Tom Bombadillo, sigo leyendo, e aquí ya nos vamos del bosque de unha santa vez, e Sois viejo, padre Guillermo, porque ademais ten como 2 páxinas de canción que non entendes nada. Claro, se fora unha canción da época adaptada, pois igual podía entender algo. Unha das personaxes favoritas de servidora, como ben podedes imaginar, pero unha das personaxes máis coñecidas de Alicia é o gato de Cheshire. O gato de Cheshire non estaba en Alicia cando foi contada a historia orixinariamente. A historia foi contada un 4 de xullo de 1862, pola tarde, unha tarde dorada, que é o texto que hai ao principio do libro. Vos dades conta que hai unha pequena canción ao principio que comienza con unha tarde dorada, bla, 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 bla. Esa non a sei de memoria porque non me la mandaron a aprender en el cole. Pois por aquí anda, por aquí a debo ter. Bueno, dío, despois vou la leo. E era unha historia bastante máis pequena. Entón, Carroll transcribe a historia en 1863 para regalarlle a Alice Liddell como regalo de Navidades en 1864, porque lle levou un ano facer as ilustracións e entón decide contratar a Tenniel. Pero cando escribe a historia, digamos que a historia rula por aí mentras el lle fai as ilustracións, e uns amigos, non os Liddell, outros, dinlle que era interesante que ese libro se publicara. E entón a él lle parece unha boa idea e empeza a escribir o libro para publicar realmente. E entón amplía varios capítulos e engade 2. Pig and Pepper, cerdo porco e pementa, que é o capítulo 6, e unha merenda de tolos, a Tea Party, que é o capítulo 7. Eses 2 capítulos non estaban na historia original, e como aparece o gato de Cheshire, despois aparece en varios sitios máis. É curioso que todos recordamos perfectamente o gato de Cheshire, pero non ten ningún papel determinante na historia. De feito, é fundamentalmente inútil, porque Alice vai a él e pregúntalle unha das frases máis citadas de Alicia no País das Maravillas. E todos recoñeceredes isto. ¿Podría decirme, por favor, por dónde puedo irme de aquí? O todo depende del sitio donde quieras ir, contestó el gato. El sitio me importa poco, dijo Alicia. En ese caso, poco importa el camino que tomes, contestó el gato. Siempre que llegue a alguna parte, añadió a modo de explicación. Oh, si andas bastante no dejarás de llegar a alguna parte, aseguró el gato. Vale, este é posiblemente unha das frases máis citadas de Alicia. Non lle di absolutamente nada, porque ademais despois ela insiste, ¿no? ¿Qué clase de gente vive en estos parajes? En esa dirección, respondió el gato haciendo una señal con la pata derecha. Acerté de casualidad, porque yo tengo 2 derechas y 2 izquierdas. Vive un sombrerero, y en esa hizo una señal con la pata izquierda. Vive una liebre de marzo. Puedes visitar a cualquiera de los 2. Ambos están locos. O sea, ayudando mogollón. Pero yo no quiero ir a ver a ningún loco, observó Alicia. Oh, eso no lo puedes evitar, repuso el gato. Aquí estamos todos locos. Yo estoy loco, tú estás loca, ¿vale? We're all mad here. Esa é posiblemente unha das frases máis citadas do libro.
En realidade, así como o Dodo era Dodo Dodson, moito do que era Carroll como persoa está no Gato de Cheshire, porque ele é de Cheshire, vale? Moito do que el, digamos, dos riddles de lógica que plantexaba, de como lle gustaba chinchar aos nenos, todo está no Gato de Cheshire. É un pouco un alter ego así divertido que aparece e desaparece, vale? Deixando a sonrisa flotando. Sempre vin un gato sin sonrisa, pero nunca unha sonrisa sin gato. É moi típico desta época tamén esa idea, ese nacemento do nonsense, que ven, digamos, representado por tres libros principais. Unha é Alicia no País das Maravillas, outra é a obra de Baum, O Mago de Oz, que é unha maravilla del libro, que paga a pena ler realmente na versión original se podedes, e outra é unha maravilla, unha delicia, el libro pequeniño, ilustrado polo propio autor, que é de Lear, de Edward Lear, The Book of Nonsense, o libro dos sinsentidos. Si ledes algo de inglés, lédeo en inglés, porque son pequenas cancionciñas, vale? Que despois de feito ampliou, que non teñen ningún sentido, e que, digamos, que é a gracia da poesía pola poesía, ou da canción pola canción. Todos somos dunha época de Barrio Sésamo máis ou menos, non sei se recordaredes unha reportaxe de Gustavo, el reportero máis dicharachero de Barrio Sésamo, no que entrevistaba a doña Fati Fato, que vivía en un zapato, que tenía tantos hijos que tenía para rato, vale? Bueno, pois esa é unha das poemiñas de The Book of Nonsense. E nace esta como rebelión un pouco contra o rollo moralina victoriano, esta rebelión así, insumisión, que son o nonsense. Ese nonsense que despois foi moi filtrado por diversos autores, que influenciou a moitos autores, despois sorprenderedes vos de a quen influenciou, e que dou lugar despois a cousas como de Flying Circus, dos Monty Python, que eu creo que o mundo non sería o mesmo se non tiveramos tido esa maravillosa serie. Tamén está detrás deste We Are All Mad Here, hai moito detrás do seu diagnóstico como esquizofrénico, porque el tiña medo de estar tolo. El, de feito, tiña unha visión así moi calvinista do pecado, vale? O pecado para el era... E el estaba convencido de ter cometido moitos pecados e non ser digno de ser ordenado sacerdote. Moita xente enlazou isto coa suposta pedofilia que falamos antes, e de feito tivo unha gran bronca coa familia Liddell xusto antes da publicación de Alicia, xusto antes de que aparecera o libro. No libro apareceu en marzo, non saíu adiante, despois vos contarei por qué, e despois apareceu outra vez en outono, e a finales do verán tivo unha bronca coa familia. Esas páxinas están arrancadas do diario. Están arrancadas, pero a familia as conservou, é dicir, as arrancou dos diarios que, digamos, que deixou disponibles, pero as conservou e apareceron recentemente. Se especulaba con que nesas páxinas Carroll tiña proposto matrimonio ao señor Liddell para Alicia, non? Que tiña nese momento 11 anos. 11 anos é moi xoven hasta para a época victoriana, é moito. Pero realmente apareceron os papeles e falan de certo escándalo, así con moita volta da época, certo escándalo coa ama de chaves dos Liddell e con Ina. Ina, durante algún tempo se pensou que era Lorina, a irmá maior de Alicia, que tiña 14, casi 15, que era unha mujer hecha e derecha na época victoriana, pero Lorina tamén ocurría que era a mamá de Alicia. E parece que vai máis por aí o tema. Entón, ele estaba convencido de que iso estaba fundamentalmente mal, sendo diácono, o cual non entra dentro do improbable, e que podía ter algo que ver co seu diagnóstico de esquizofrenia. Por iso hai moita historia de locura sempre en todos os seus libros. Hai moitísima historia matemática detrás de Alicia. Cando se conta a historia, vos lo dixen antes, non existen os capítulos 6 e 7, o do gato de Cheshire, o da princesa, da duquesa Pig and Pepper, e o do sombrereiro tolo.
o que facía, a matemática que facía Carroll era matemática euclidiana, xeometría euclidiana, vale? Toda basada en áreas, en calcular áreas, en números, era moito de álxebra, é dicir, de saber pois, canto, que área, que canto ten, ou que arista ten isto, que área, etcétera, etcétera. Nese momento están facendo un novo tipo de matemática, moito máis abstracta, moito máis intangible, que non está baseada nos números, sino nos conceptos, e na xeometría, esta parte da xeometría, coñécese como xeometría proyectiva. Esta xeometría proyectiva non ten interés en saber que a área de un triángulo calcúlase facendo base por altura partido 2 e coñecendo estos valores, sino na abstracción, no triángulo como abstracción para a xeometría proxectiva. Dá igual que eu teña un triángulo isósceles, que escaleno, que equilátero, teño un triángulo e o concepto triángulo é o que importa. Isto non está basado en conceptos observables. Todos escoitastedes algunha vez este chiste típico de los físicos, ¿no? Sea un objeto esférico y sin rozamiento, ¿no? Pues sea una vaca esférica y sin rozamiento en el vacío. Pois isto é un pouco que fai a xeometría proxectiva. Colle as figuras e as abstrae e se queda co concepto de unha abstracción total. Esta matemática que foi fundamental para desenvolver todo o que sería despois a física, e aí me estou metendo en un terreno moi complicado porque físico sí que hai na sala, a física relacionada coa relatividade e con moi pequeno ou con moi grande. Toda esa matemática que estades acostumbrados a traballar nace nesta época. E os matemáticos tradicionales, os que traballaban facendo calculiños alxebraicos aí como formiguiñas, estaban bastante incómodos con isto. Entre outras cousas porque moito non o entendían, é dicir, era un concepto totalmente novedoso, estaba fora de. Entonces, Carroll o que din que fai é incluir os capítulos 6 e 7 para facer un pouco unha crítica, mostrar a súa inconformidade ou disconformidade con esta matemática así tan extraña que aparece. Esta matemática nova, esta matemática proxectiva, esta xeometría proxectiva, perdón, no que se basea é en ampliar o número de dimensións. Tiñamos un número, unha dimensión. Tiñamos a xeometría euclidiana que analizaba dúas dimensións, que analizaba planos. Pero cando meten a terceira dimensión, o terceiro estorba un montón, porque o que non se pode facer con 3 en esta abstracción é rotar, é darlle a volta e que siga sendo igual. Entón estos matemáticos descubren que se eu teño unha figura abstracta, non un triángulo concreto, sino o concepto de triángulo, abstracción de triángulo, e quero traballar con un triángulo en 3 dimensións, non lle podo dar a volta se traballo con 3 dimensións, pero sí que lle podo dar a volta se traballo con 4 dimensións, sendo a cuarta dimensión o tempo. Vale? E agora vos vou a ler un fragmento de Amati Party, de unha merenda de tolos. Primeiro falamos de dar as voltas, vale? E entón di: a que non sabes en que se parece un cuervo a unha mesa de trabajo? Vale? Esta é a adivinanza que lle poñen a Alicia, que é un sinsentido. Aquí o que Carroll está dicindo é: aquí hai dos cosas que eu teño que comparar e que non entendo para nada. E entón Alicia di: perfecto, vamos a divertirnos un pouco. Me alegro que hayan empezado a jugar a las adivinanzas, añadió en voz alta. Creo que ya lo sé. ¿Quieres decir que has encontrado la solución? Sí, eso es. En ese caso deberías decir lo que piensas, prosiguió la liebre de marzo. Sí, es lo que estoy haciendo, respondió Alicia rápidamente. Por lo menos, pienso lo que digo, que después de todo viene a ser lo mismo, ¿no es así? Está dando a vuelta. Digo lo que pienso lo que digo. En absoluto, exclamó el sombrerero. Es como si dijeras que veo lo que como, es lo mismo que como lo que veo. Es como si dijeras, prosiguió la liebre de marzo, que me gusta lo que tengo es lo mismo que tengo lo que me gusta. Es como si dijeras, añadió el lirón, que parecía hablar en sueños, que respiro cuando duermo es lo mismo que duermo cuando respiro. Para ti es lo mismo, le dijo el sombrerero al lirón. E aí termina. Está falando de dar as voltas, de que non é o mismo, xa non é o mismo unha cousa que a outra. Pasamos automáticamente á seguinte páxina, empeza a falar, e dice: Alicia reflexionó un pouco antes de contestar. Estamos a día 4.
Este reloj lleva 2 días de retraso, murmuró el sombrerero suspirando. Ya te dije que la mantequilla no iría bien para engrasar la maquinaria. Era la mantequilla de la mejor calidad que pude encontrar. Bueno, habla de que se le coló el tal. Y dice, ¿qué reloj más curioso?, dice Alicia. Marca el día del mes y no marca la hora. ¿Por qué tendría que marcar la hora?, murmuró el sombrerero. ¿Acaso tu reloj marca el año en el que estamos? Claro que no, respondió Alicia sin vacilar, pero es porque permanece en el mismo año durante mucho tiempo. Eso es exactamente el caso de mi reloj, afirmó el sombrerero. Alicia se sintió terriblemente desconcertada. Esta respuesta no parecía tener ningún sentido y sin embargo era correcta. No entiendo muy bien, dijo lo más cortésmente que pudo. Vaya, el lirón se ha quedado dormido otra vez y le echó un poco de té caliente sobre la nariz. El lirón sacudió la cabeza con impaciencia y le dijo sin abrir los ojos. Pues claro, eso mismo iba a decir yo. ¿Lo sabes o no lo sabes?, preguntó el sombrerero volviéndose hacia Alicia. No, me rindo. ¿Cuál es la respuesta? No tengo ni la menor idea. Es decir, eles non saben tampouco cal é a resposta. Continúan avanzando, la madre del cordero, bla, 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 e soltouseme a chismiña. Vale, aquí. Bueno, empezo vos a leer aquí. Y desde aquel día, prosiguió el sombrerero en tono lúgubre, el tiempo se niega a hacer lo que le pido. Claro, porque pídelle que lle cante unha canción e pasa un desastre, que é o que vos quero aforrar. Desde aquel día se niega a hacer lo que le pido y ahora son siempre las 6 de la tarde. ¿Por eso hay tantas tazas de té encima de la mesa?, preguntó. Sí, es por eso. Siempre es la hora del té y nunca tenemos tiempo de fregar las tazas. Daréis entonces la vuelta a la mesa perpetuamente, digo yo. Exacto, a medida que vamos usando las tazas. ¿Pero qué sucederá cuando lleguéis otra vez a las primeras tazas?, preguntó Alicia. Y dice la liebre de marzo, ¿qué os parece si cambiamos de tema? Porque aquí empeza xa a ser un terreo moi escabroso. El di que si o tempo, si places ao tempo fai o que ti lle pidas. Pode ser a hora que ti lle pidas, o momento que ti lle pidas. Todo isto non ten nada que ver coa historia original. Todo este párrafo que vos acabo de ler sobra totalmente en Alicia, se non é unha crítica da xeometría da época, dos textos da época matemáticos. O que Carroll fai é decir, hai unha nova matemática, eu non a entendo, non me gusta, porque ademais eu son doutra escola, non ten nada que ver co que eu fago habitualmente. Ten que ver con cousas que non existen, vale? Ten que ver con 3 dimensións, con 4 dimensións, co tempo, que é un rollo patatero andar co tempo a voltas. Se non entendes como funciona o tempo nesa ecuación, estás perdido, porque non vai a donde ten que ir e entonces quedas enganchado en unha cousa que non ten fin, que non ten solución, que non ten arranxo. E ese é o estado no que eu me atopo como profesor de matemáticas agora. E cando remata o capítulo e Alicia se vai, bueno, cando remata esta parte e se vai Alicia de alí, se recordades, hai unha ilustración bastante famosa, unha das ilustracións de Tenniel, cando Alicia se vai e xa deixa de ser importante explicarlle o tema dos 3 que están e o tempo, fixadevos que non é casual cal é a letra que identifica o tempo en física. T. ¿Y qué toman na merenda de tolos? Té. ¿Y qué es lo que hay hasta en la sopa? Té. Ti. Ainda que poñas ti con A, sigue sendo té. Y como ya no hay más té, ¿qué hacen con el lirón? Con la tercera dimensión que está aí e non sirve para nada, porque el lirón pásase todo o capítulo medio dormindo. Esa terceira dimensión que estorba, que fai Carroll? Pois colle os outros dous e o intentan meter dentro da teteira, do té, e ya nos quedamos tranquilamente el sombrerero e la liebre de marzo, que somos los de toda la vida. Eso é un pouco a idea que hai detrás deses 2 capítulos. Introduce o tema do incómodo que está el con cousas que son unha cousa pero logo parecen ser outra. Por exemplo, bebés que choran e de repente parecen ser porquiños que se van alegremente de un modo de lo máis natural, vale? E no seguinte capítulo xa entra en materia. Isto era unha cousa relativamente común na literatura da época. Si lechedes o Vento nos sauces de Kenneth Grahame,
é unha historia preciosa, así bucólica, logo Beatriz Potter, pero en realidade é unha crítica despiadada da sociedade victoriana da época, na que se retratan os distintos estamentos que había, a diferencia de clases, etc. Está bastante claro que as viaxes de Gulliver está tratando de facer unha crítica tamén de todo, digamos, a situación geopolítica da época. O que se facía era, a través de historias máis ou menos así inocuas, contar cousas bastante máis complicadas. E ese engadido de 2 capítulos nos que aparece casi toda a carga de xogos de lóxica que hai, no que aparecen personaxes que logo non teñen prácticamente ningunha relevancia no resto do libro, e no que aparece fundamentalmente o gato de Cheshire, que, como xa vos dixen, ten moito do propio Carroll falando de como se comporta ese mundo aí, vale? Ten moito que ver coa crítica que el fai da matemática e do seu contorno. E por último, a última cousa que hai así, digamos, o que vos vou a contar do libro, está aí. Todos recoñecedes ese número, verdad? Alguén me pode decir por que hai unha toalla ao lado de 42? No? Ningún fan de la guía del autoestopista galáctico en la sala? Ajá. ¿Cuál es el sentido de la vida, el universo y todo lo demás? 42. Vale, o número 42 é un número que se repite relativamente veces ao longo da obra de Carroll e que despois se fixo famoso por un escritor que se chama Douglas Adams, que escribiu un libro de ficción, de ciencia ficción sin sentido, tamén nonsense, chamada A guía do autoestopista galáctico. E, se recordades a historia, pois se construí un superordenador fantástico e tremendo que ten como intención encontrar a resposta última, e o superordenador, despois de facer un mogollón de cálculos, di 42. E entón se quedan todos como, que? 42? Sí, 42. E iso que significa? Non sé, yo estoy programado para encontrar la respuesta, la pregunta es cosa tuya. Vale. Esa frase que se fixo moi famosa da toalla ven porque unha das frases máis repetidas ao longo do libro é non vayas nunca sin tu toalla. De feito, o día do autoestopista galáctico, que é un día que hai por aí, durante o ano veredes a xente que vai pola calle con unha toalla. Eu teño amigos que salen á calle ese día con unha toalla e isto non quere decir nada acerca da miña vida social. Solo que frecuento frikis, vale. Douglas Adams, cando se lle pregunta acerca das súas, digamos, influencias, nunca menciona a Lewis Carroll, nunca o mencionou, e cando se lle pregunta por que 42, quero dicir, sesudos matemáticos fixeron moitos cálculos para saber por que 42, e ele insiste en que 42 é o primeiro número que lle veu á cabeza, porque sí, e sin máis. Sin embargo, hai bastante seguridade de que ese número ven dos traballos de Alicia no País das Maravillas, dos traballos de Carroll, porque Douglas Adams ten varias frases calcadas nos seus libros e nos guións da serie de televisión, calcadas literalmente de The Haunting of the Snark, da Caza do Snark, de Alicia no País das Maravillas e de Alicia a través do espello, pero calcadas tal cual, é dicir, son frases que non poden ser casuales porque son tal cual e que hai aí moita influencia. O número 42, onde máis, digamos, reseñablemente aparece ao final do libro, cando hai o xuízo, e teñenlle que tomar a Alicia declaración, vale? E entón di... Alicia empeza a crecer intempestivamente, sin comer nin beber nada esta vez, solo porque sí, e entón, en ese momento, el rey, que había estado durante unos minutos muy atareado, garabateando en su libreta, gritó «¡Silencio!» y se puso a leer en voz alta «Artículo 42. Toda persona que mida más de 1 kilómetro de altura tendrá que abandonar la sala». Todos miraron a Alicia. «Si yo no mido 1 kilómetro de altura», dijo Alicia. «Claro que sí», afirmó el rey. «Casi 2 kilómetros», añadió la reina. «De todas formas, no miré de aquí», declaró Alicia. «Además, ese artículo no forma parte del código. Acaba de inventárselo ahora mismo». «Es el artículo más antiguo del código», dijo el rey. «Entonces tendría que llevar el número 1», dijo Alicia. ¿Sabedes por qué 42?
Sabes cuál es el sentido de la vida, el universo e todo lo demais? Bueno, eu dixenvos antes que Carroll era fotógrafo. Gustaballe moito a fotografía. E na época na que Carroll facía fotografía, eran as primeiras fotografías que se facían sobre papel, se facían sobre un plate, un trozo de cristal, no que estaban os químicos, e ese cristal era o negativo, e sobre ese negativo se pasaba a luz e se facía o positivado, vale? Ese cristal era, digamos, o negativo. Sabedes exactamente cantos segundos había que estar quieto, moi quieto, para que o negativo non saíra borroso? 42. A Alicia estaba fartiña, o que la chamaba a regla do 42, de contar en bajito, porque se te movías antes de 42 segundos, a foto saía borrosa. De feito, se mirades, os primeiros daguerrotipos que requerían un montón de exposición son normalmente de cidades ou de obxectos inanimados, non son de persoas. E hai algúns de cidades con moita vida e veredes que non salen personas, porque as personas, como se movían, non chegaban a imprimir o negativo, só se veían as cousas que estaban quietas. Con este tipo de fotografía o tempo reduciuse moitísimo, vale? Solo 42 segundos, pero había que estar 42 segundos quietos absolutamente para que non se movera, que é moito, patata de 42 segundos ten a súa tela. E esa era, digamos, a razón pola que se metía o número 42 fundamentalmente. Hai outra que ten que ver coa fascinación de Carroll pola xeometría, como vos dixen, e pola física asociada á xeometría. Cando empeza o libro e Alicia cae pola madrigueira do Coello, vale? Empeza a caer e di... Xusto despois daquilo de non le diría a nadie que me he caído del tejado, me pregunto cuántos kilómetros habré recorrido ya, dijo en voz alta. Debo estar llegando al centro de la Tierra. Vamos a ver, si no me equivoco, sería de una caída de 6 a 7 kilómetros. ¿Cuánto es 6 por 7? Vale. Como veis, Alicia había aprendido bastantes cosas de este tipo en la escuela, y aunque no era el momento más oportuno para hacer alarde de sus conocimientos, puesto que no había quien la escuchara, a pesar de todo, repetirlo era un buen ejercicio. Sí, eso es, debe ser la distancia exacta, pero entonces me pregunto en qué latitud y en qué longitud me encuentro. Bueno, no estaba muy segura de qué eran latitud y longitud. Me pregunto si no estaré cruzando la Tierra de cabo a rabo. Qué divertido sería ir a parar en medio de esas gentes que andan cabeza abajo. Los antípatas, creo que se llaman. Vale. Non sei se estades familiarizados con unha teoría que é a do tren gravitacional. Alguén sabe o que é un tren gravitacional? Tú sí, supongo. Non? Vale. Pois, un tren gravitacional foi unha teoría que xurdiu na época victoriana e que, aínda que vos pareza un atolemio que vos vou a decir, chegou a haber un proxecto serio para levála a cabo. Decían que descubriron o que era a gravedade, bueno, o dominaba máis ou menos, entón fixeron os seus cálculos e dixeron que para chegar dun sitio a outro da Terra, podían construir un tren que atravesara a Terra polo centro. De maneira que o obxecto caería por unha especie de madrigueira de coello, vale? Caería, e aceleraría ata chegar ao centro da Terra, supoñendo que non houbera rozamento, por acción da gravedade. E atravesado o centro da Terra, que estaría acelerando, chegaría ao punto de máxima aceleración, a gravedade empezaría a tirar por él e empezaría a deceleralo ata chegar ao outro extremo da Terra. E chegou a haber un proxecto serio para construir, serio, pero serio de verdad, para construir un tren gravitacional para unir dous puntos do planeta. Isto é porque a raíña Victoria tiña intereses en todo o planeta e lle interesaba chegar prontiño. Como cantos minutos creedes que se tarda, con la física en la mano, en atravesar a Terra de calquera punto a calquera punto con un tren gravitacional? 42 minutos 12 segundos. Era moi matemático hasta para isto, e non hai nada en Alicia que sea feito o show, vale? Que non é a toa nada. Ademais, Alicia en moitas máis cousas, é dicir, Alicia ten papel, ten tinta, ten libros, ten isto que tendes aquí, pero ten cousas tan chulas como esta. Aquí todos sabedes o que é, cando enseño no cole non saben o que é.
É un disco que vai a 45 revolucións, vale? Un pequeniño, é bastante antigo, de 1943, e ten o conto contado en disco para poñer. É un audiolibro pretérito. Un pouco esa cronoloxía, supoño que o que esperabades que vos contara, antes de que vos contara todo isto, que seguramente non esperabades que vos contara. Que o libro, a historia, a Tarde Dourada, foi o 4 de xullo de 1862, se contou esta historia, en un tranquilo viaxe en bote. De feito, facía moitísimo calor, moitísimo, e tiveron que refuxiarse debaixo dunhas árbores. Carroll chinchaba moito as nenas, dicindolles, de repente paraba de contar historias, e entón lle decía, xa está ben por agora, hasta máis tarde. E entón as nenas que xa se sabían a resposta gritaban, xe máis tarde, e continuaba a historia. As nenas encantoulle esa historia e lle pediron que lle escribira e empezou, bueno, rematou de escribir de feito a historia en 1863. En 1864 ten o libro ilustrado, como vedes levoulle o seu. E en maio de 1865 sale unha primeira edición publicada por Macmillan que a Carroll pareceulle ben, pero que Tenniel tivo un ataque así de convulsións cando veu o mal que quedaran as ilustracións, dixo que non tiñan a calidade que o seu maravilloso traballo exixía e mandou desfacer, o sea, tirar esa primeira tirada de 2000 libros e facela de novo. Macmillan, que dependía moito do traballo de Tenniel porque era un dos seus cracks, bueno, pues le cortó el lomo, le quitó las tapas y las mandó a Estados Unidos, que está muy lejos, e publicou 2000 novas copias, puxolle tapas e as vendeu en outubro de 1865, pero coa data, para dar así outra impresión, 1866. Ademais de todos os pequenos fallos que había na ilustración, que chegaron hasta nós desas 2000 copias, consérvanse unhas 200 que teñen prezos que eu calculo que se agora roubo o Banco de España podo facerme con unha. Tiñan unha errata en unha páxina e entón se recoñecen por esa errata en Estados Unidos, desas 200 copias. Logo, en 1869 se fai a traducción ao alemán e ao francés. Xa recibiu ofertas para a traducción en 1866, pero Carroll dixo que o seu libro era intraducible. Estivo convencido durante moito tempo de que era intraducible. Houbo xente que se atreveu, pediulles mostras do seu traballo como traductores, e de feito supervisou el mismo a traducción de francés, porque a él lle gustaba moito francés, máis ou menos controlaba francés, e con un amigo moi amigo fixo a supervisión da traducción do alemán que saliu en 1869. En 1871 sale Alicia a través do espello, como continuación desta historia. Alicia a través do espello, digamos que sabedes que é unha historia dun xogo de axedrez, isto sabedes. Pois, digamos que aí o exemplo, así como en Alicia no País das Maravillas cae por unha madrigueira e entra en outro mundo, na Alicia a través do espello entra en outro mundo que está xusto do outro lado do espello, sempre está xogando con que é un reflexo, o mundo que hai baixo terra e un reflexo que hai arriba, o mundo que hai outro lado do espello e un reflexo do mundo que hai aquí. E tamén está chea, pero chea absolutamente, de personaxes da época, vale, que de feito aquí non se ocultou nada, volveu a traballar con Tenniel e directamente lle dixo o Cabaleiro Blanco é o duque de non sei que, o tal, para que os tomara de modelos, e esta vez parece que lle fixo máis caso. En 1887, cando xa era un bestseller mundial, se publica o facsímil do libro que el escribiu e ilustrou, e en 1890 se publica a Nursery Alice. Bueno, é dicir, hai moitos máis libros en medio. Ademais, Alicia no País das Maravillas foi moi famosa, foi digamos, un hit entre os autores surrealistas. O surrealismo abrazou Alicia de xeito, bueno, claro e descarado. Ese cuadro de René Magritte chamábase así, de feito, Alice au Pays de Merveille. Hai unha versión anterior de 1946 e logo unha nova versión de 1952. Dos cuadros saídos, digamos, do que é da historia de Alicia,
Posiblemente dos meus favoritos sexa este, é dun autor ruso que se chama, que non me quero equivocar, Sergei Tyukhanov. Está escrito Sergei, buscades Tyukhanov con Y, T-Y-U-K-N-O-V. Ten un museo virtual na súa propia páxina web e vos recomendo que fagades unha visión por toda a súa obra. Este cuadro se chama, non sen sorpresa, O gato de Cheshire, e traballa con cuadros de gran formato, é un gran admirador do Bosco. Entonces, todos os seus traballos de gran formato se poden observar na web por zonas pequeniñas, porque hai un montón de detalles, é dicir, se o vedes traballando na súa web, pois o mellor é como esta parede, e el traballa con pinceliños facendo moitísimos detalles pequenos, que a verdade é que pagan a pena. Na primeira que vichedes aquí, esa ilustración que hai aí, é de Dalí. Dalí ilustrou unha Alicia no País das Maravillas. Gustáballe a Alicia no País das Maravillas, pero claramente o fixo con criterios económicos, se fixo unha tirada limitada, alcanza unos precios desorbitados e ademais se fixeron tiradas específicas solo das ilustracións para vender aparte. Son moi difíciles de conseguir e extraordinariamente caras. Nada como o manuscrito original, que foi o libro máis caro vendido subastado na historia. Tamén foi moi utilizado en outros ámbitos, non sei se recoñecedes isto, non? Este é un vídeo de Aerosmith, sí, que se chama Sunshine. Non é o único vídeo baseado en Alicia no País das Maravillas, é dicir, hai moitos autores que teñen vídeos baseados en Alicia no País das Maravillas. Tom Waits ten un, por exemplo. Por que escollín Sunshine? Para contarvos unha cousiña a maiores. Sabedes que é Sunshine? Sí? Que é Sunshine? Un rayo de sol. E se vas por las calles de Nueva York, que é Sunshine? Es el LSD. Vale. Sunshine é o nome co que se coñece en slang o ácido, LSD. E se vos fixades o que di a letra, I sold my soul for one night stand, vendín a miña alma por unha noite, seguín a Alicia ao País das Maravillas, comín a seta, bailei coa raíña e bailei entre as liñas. E logo di, porque necesitaba luz, ese tipo que xa todo o mundo sabe. A miña luz é moito máis fina que a pintura dunha rosa, necesito Sunshine. Vale? Moitos autores se inspiraron en Alicia no País das Maravillas dentro dunha corrente que se coñece así en cultura, digamos, popular, en cultura de rúa, como a psiconáutica. Non sei se escoitachedes falar algunha vez dela. É moi antiga, é dicir, tan antigua como as drogas. Charles Baudelaire era un gran psiconauta, vale? Todos os autores que utilizaron algún tipo de droga son coñecidos dentro da psiconáutica, e Alicia no País das Maravillas é, digamos, fetiche dentro da psiconáutica. De feito, Carroll, para mitigar as súas dores de cabeza tremendas, as súas migrañas, utilizaba a menudo láudano, que é un psicoactivo bastante importante. E aí anda un pouco esa historia, por eso escollín esta. Pero hai un montón de vídeos musicais, pero un montón baseados en Alicia no País das Maravillas. Hai adaptacións cinematográficas moitas, máis de 20. A primeira, en 1903, de Cecil Hopworth, que se proxecta na exposición. A de Disney de 1951, que lamentablemente moita xente cree que é a única que existe, ou a única así importante, e que, bueno, pois é unha peli de Disney que máis ou menos utiliza Alicia no País das Maravillas, e Alicia a través do espello fai un mix. Hai unha morea de versións surrealistas, moitísimas, a cada cual máis interesante de ver. Calculo que con Sunshine son máis entretenidas, pero bueno, de entrada son interesantes de ver. Hai incluso versións pornográficas, tanto de vídeo como de tarxetas e revistas, e aínda que non vos creades son moi difíciles de conseguir en colección,
pero vos falo de cousas dos anos 50 e 60, non de onte pa cá que se fai así con unha cámara de vídeo en casa de calquera maneira, é dicir, cousas bastante antigas xa inspiradas en Alicia no País das Maravillas. E en 2010 aparece Tim Burton, que fixe unha película de Tim Burton, a mí me encanta Tim Burton, que vaya por diante, pero fixe unha película de Tim Burton e a chamou Alicia no País das Maravillas, vale? E dito isto non vou a decir máis, senón me vou a meter donde non quero meterme. De todos os xeitos, sí que ocurre moitas veces que se utiliza, digamos, a excusa da historia de Alicia no País das Maravillas, vale, para continuar un pouco a historia máis alá. Hai un par de videoxogos que son Alice de McGee, o xogo de Alice de McGee, que utiliza a historia de Alicia anos despois, un pouco así como que Alicia volve ao País das Maravillas, e un país feo, escuro, atormentado, tamén pois utiliza esa excusa e utiliza as personaxes, pero non utiliza a historia. Hai varias óperas, polo menos dúas, unha escrita por un autor xaponés e outra por un autor mexicano. Hai videoxogos, hai audiolibros, leídos polos mellores lectores de libros do mundo. Hai un ballet do Royal Ballet británico, hai varios cómics, se fixeron teatros negros, se fixeron pantomimas, sobre todo hai moito feito dende que a obra pasou a ser de dominio público, hai relativamente pouco tempo, co cal, como o manuscrito está disponible e é de dominio público, non hai que pagar dereitos de autor. E co galo do 150 aniversario de contar a historia, que foi en 2012, proliferaron un montón de adaptacións libres, etc. Tamén se fan cousas como estas, a min me doe, porque iso é un libro, espero que sea dos anos 50, pero é un libro original, pero digamos que a inspiración que ten a historia de Alicia chega a todo tipo de artes, e a verdade é que o traballo de enxeñería de papel me gustaba un pouco poñelo, porque despois en días sucesivos falaremos da enxeñería do papel e do que son os libros pop-ups, e iso é outro tipo de pop-up feito a base de recortar. A mí me doi un pouco, porque, bueno, son libros reais, non? Libros que están aí. E entón, un pouco, supoño que esperabades que vos dixera que por que me gusta Alicia, máis alá de o que xa sabedes, que está na exposición, que con 8 anos me regalaron unha versión exactamente igual que esta, exactamente igual, a mesma, que a leín, que me gustou, e que como eu son un pouquiño como Carroll, tamén tiven tosferina de pequena, tamén respiro así bastante mal, e tamén teño certo gusto pola repetición, as matemáticas e a lóxica, e son unha fan da lóxica, aínda que seña de letras. Volvino a ler cada ano, o mesmo día, sí, se llama TOC, que pasa? E digamos que me desfixen contra a miña voluntade del, destas limpezas que fai mamá, todos coñecemos as limpezas de mamá. Ben, pois o libro se gardou e se perdeu da vista, e eu o perdín, e foi posiblemente o libro que máis me doeu perder na vida. Intentei mercalo de novo, porque non tiña acceso a él, pero a versión cambiara, e xa non era marrón, xa era violeta, e xa non era a miña versión, porque, sí, ya os dije que se llama TOC. Entonces, busquei e empecé a guardar outras edicións un pouco por ver as diferencias, porque ademais descubrín que según quen traducía unha cousa ou outra. É dicir, vos acabo de ler que esos habitantes que camiñan cabeza abaixo son os antípatas, pero hai outras versións que son os antipatías. Depende de quen traduza, porque claro, traducir unha poesía é fastidiado, pero un xogo de palabras moito máis. Empecé a descubrir que había moito aí detrás e empecé a coleccionar hasta que recuperei o meu libro original. Este o encontrei en unha librería en Santiago de Compostela, que todos coñecedes, Follas Novas, perdido detrás de Colorado, xa estaba así de Colorado cando collín eu, e a mes me dixeron, non, tenemos unha edición nova, e eu, non, quiero esa. E nada, pois aí, por eso vos leín deste e non de o mellor de outro libro que tivera en galego por aí ou o que fora, porque teño un cariño especial.
O libro que vedes na exposición está como moi bonito por diante, pero por detrás, se o vedes chorades, porque ten roídos de rato e manchas de humedade tremenda. Bueno, se fixo que se puido con el, pero bueno, está aí, tamén é a súa historia. Pero foi basicamente a búsqueda de un exemplar a que motivou que cando me dei conta, pois tiña unha colección. Logo, eu o que sempre digo é que é moi cómodo ter un amigo coleccionista ou un familiar coleccionista, porque non é eso de le regalo un perfume e unha corbata ou unos calcetines. O sea, todo o mundo ten claro conmigo. Eu sei que agora chega Nadal e a miña colección vai a crecer. É así, é matemático. Non, é moi cómodo e todos os amigos e familiares abrazan esa pasión tuya e la animan para que isto nos dure moito tempo e así non é unha menos na que hai que pensar. Xa, ti, busco algo de Alicia e xa está. Agora, como empezo a ter moitas cousas, empezan xa a protestar. Pon unha web coas cousas que tes, para que podamos velas e tal. Porque xa a cousa empeza a ser complicada. Esta edición la tendrá ou non? Este póster lo tendrá ou non? Pero, así como eu normalmente solo merco libros, sí que vedes na exposición que hai outras cousas, porque outra xente di, pues, Alicia é Alicia, é dicir, no mesmo me dá unha camiseta e unha taza, aí estamos. Pero, e como a mí me encanta, pois xa está, aí quedan. Pero, fundamentalmente, cando a mí me preguntan por que colecciono Alicias, sempre digo que é unha cousa que non meditas, non queres, e que un bo día te das conta, quero dicir, cando estás mudándote de casa, por exemplo, e todas as Alicias ocupan caixas propias, dis, va a ser que tengo unha colección. Non é que digas, vou a facer unha colección, sino que de repente un bo día constatas que ali, aquelo, foi unha colección. Non sabes moi ben como, porque tú nunca compraste ninguno, o sea, non sabes como chegaron ali. Pero o caso é que hai 150 volúmenes e algo hai que facer con eles, non? 150 non teño. Bueno, moitas gracias a todos, creo que me pasei 6 minutos e medio do máximo que eu me tiña marcado, que era hora e media, así que espero que non vos aburrirades moito e estou para calquera cousa que me querades preguntar. Eu creo que para ler Alicia hai que ter, eu creo que a leí na edade adecuada, 8 anos, a finais dos 7 anos, principios dos 8, é un bon momento para ler, porque tes suficiente fondo de lectura, fondo de habilidade para ler en xeral, como para que non se faga tedioso, pero suficiente frescura de imaginación como para entender Alicia. Quero dicir, Alicia creo que é un mal libro para ler aos 11 ou 12 anos, porque hai certas cousas que se perderon xa. Hai certas cousas que se perderon. Carro lo tiña moi claro, é dicir, el intentou e publicou en Nursery Alice a toda a costa para que fora leída xa dende a máis tenra infancia aos nenos, porque el sabía que a partir dos 10-11 anos hai cousas que se escapan xa na vida dos nenos, pasan a outra etapa, pero que con menos idade pois todo nos parece normal. Quero dicir, con 11 anos podes dicir que tontería, pero como ve un pastelito que non estaba allí e pone cómeme e se lo come. Pero con 7 anos eso non ocurre, e con 7 anos é o máis natural, pois hai un pastelito allí, acaba de aparecer de la nada, que vou a hacer? Pois comérmelo, tontería. E, bueno, eu creo que é unha boa idade, sobre os 8 anos, 7-8 anos, eu creo que eu cheguei a Alicia, ou Alicia chegou a min no momento idóneo e oportuno para que a puidera entender. Mais adiante, igual non tería esa frescura infantil, e máis atrás, home, a historia me gustaría, pero tería que dividila un pouco porque é un pouco longa. Tamén é certo que está a Alicia a versión infantil, sáltase todos os xogos de lóxica que pode, sáltase moitísimas cousas e é unha boa versión para dar de inicio aos nenos a ler, ou que incluso te podes saltar o capítulo 6 e 7, que son un pouco máis complicados, deixando a escena do gato de Cheshire, porque esa hai que lela así ou sí. E a historia non perde absolutamente nada, porque ademais de feito ela aparece e desaparece, aparece unha porta nunha árbore, quero decir, eso é como, e ya está, me despertei e era un sueño, fin. Isto é, se acabou el viaje, hemos llegado a Oxford, se despertou, era un sueño, fin, ¿no? Un pouco así o final. Pero, bueno, eu, por exemplo, teño unha filla de 7 anos, e eu recoñezo perfectamente o tipo de racionamientos que fai Alicia, quero dicir, eso de
A ver en que latitud e en que longitud estaré, pois iso é unha cousa que fai a miña filla con 7 anos, non sabe ni lo que significan, é dicir, as palabras as bota, as oí nun documental, son molonas, vou a fardar, non? E iso é o que fan os nenos desa idade e se identifican moi ben. Moitas gracias.